Esta finca perteneceu a unha gran señora, Esperanza Tenreiro. Antes de fallecer no século pasado, deixou no seu testamento que se creara unha fundación e que con esta propiedade de máis de 30.000 metros cuadrados se creara unha casa de recreo e acollida para atender aos nenos e nenas de hasta 10 anos da comarca da Coruña, fillos de nais solteiras. A fundación nunca lle cumpriu os seus desexos e fomos nós, desde o Concello de Oleiros, os que estamos a cumprilo. A finca estaba totalmente abandonada cando acollimos pola fundación. Era unha selva, era un silveiral, todo isto non había forma de entrar por ningún lado, non? E as casas estaban en ruínas. A través do Centro de Formación Municipal e ca colaboración da Consellería de Emprego da Xunta, a cal financiou diversos cursos de emprego ao longo dos últimos anos, por un importe de 1.299.525. Recuperouse así o patrimonio e formamos laboralmente a 95 homes e mulleres.